galegos e as artes. Oi, que fino. Adiante! Bos días. Bos días. Que tal? Como estamos, amigo? Coñecémonos de algo? Home, veño por aquí todas as semanas a proporlle un negocio. Non tiña nin idea. Que camisa máis bonita. Sí, é inglesa. Está vostede moi elegante. Bueno, é que estou pensando en meterme produto. Cada un invirte os cartos onde quere. Vostede dirá. Espera, traiolle unha idea fantástica para un programa de televisión. Pois mire unha cousa. O mundo da televisión non é a miña especialidade, pero, en fin, conte, a ver que se pode facer. Verá, isto é un programa de variedades. Sí. Neste programa, tal como eu o concibo, habería artistas de carácter internacional, mesturados con outros aquí de Galicia. Ademais, habería humor, maxia e, como non, unha oportunidade para os aficionados. Gaiteiros, pandereteiras, bailaríns, cousas destas. Xa, pero mire unha cousa. Ese tipo de programas que xa non se estilan. A propósito, quen sería o presentador? Bueno, pois eu estaba pensando en alguén de primeira línea. Eu pensara en Xosé Ramón Gañoso. Iso xa está inventado. Que me dis? Si, home, ese programa chamase Luar. É o programa que leva máis tempo en antena na galega. Luar? Sí. Luar? Sí. Pois mire que eu sonlle moito da galega e non recordo verla de igual. Iso é imposible. Bueno, de todos os xeitos penso que non sería exactamente igual, porque na miña idea de programa todo o mundo, todo iría en pelotas. Caramba, en pelotas. Unha idea fabulosa. Xa estou vendo. Ou seja, Diango en pelotas. Home. Pimpinela en pelotas. Claro que Boni M en pelotas. E os gaiteiros en pelotas, as pandereteiras en pelotas, os bailaríns todos en pelotas. E María Jiménez en pelotas. Ese se mirei eu moitas veces. E Perales, José Luis Perales en pelotas. E Xosé Ramón Galloso en pelotas. Cuidado, iso sí que non. Pero, home, vamos a ver, un respeto. Vostede ou non é galego ou non ama o seu país, home. Ten razón. Deixeime levar pola emoción do momento. Esta é a raíña. É a máis importante de todos. A que máis poder ten, controlas. É como en Inglaterra ou como en China. Pois ten razón o psicólogo que di que o xadrez é un xogo moi educativo. Descarado. Bueno, a ver. Que? Agora hai que escoller. Claro. A ver. Que? Escolle. Esta. Negras. Buah. Descarado, empezas ti. Bueno, pois... Non che sei, A mellor fago unha apertura romanesca. Que che parece? Escolle, é un pouco arriscado. Por que? Sí, no, porque... co poder das miñas torres... Podo bloquear as túas enerxías procedentes dos alfiles. Controlas. Non pensara neso. Pero mira, sabes, fago unha variante, a variante Rumbalski. Que che parece? Non, Costolla! A Rumbalski non, Costolla! Non, Costolla! Que? Alá ti, Costolla! Vai, vai. Creo que xa conseguín entrar no mundo do espectáculo. Teronme un papel nunha película. Que nervios. Mira, esta escena máis importante da película. Entón, chégate a ti e tiras así. Plim, pla, plim. E cando este no chan, pa, pa, un par de patadas. Que? Todo claro? O sea, cando veña eu, pa, unha piña, e outra piña. E despois no chan, patada e patada. Sí, moi ben. Todo claro, non? Sí, pero non lle farei dano. Non te preocupes, un especialista dos mellores que hai. Non lle vas facer nada. Veña, listo? Sí. Veña, todo listo. A ver, cando veña eu, pa, unha piña, unha outra piña, despois outra piña, despois no chan, patada, patada, patada. Entra maquilladora. Non se me pode esquecer. Entra maquilladora. Veña, cando veña, pa, toma, pa, e piña. Agora no chan, patada, patada, e patada. Dios! Que tal, Steven? Ben, non? Que eu cando me poño... Ola, moi boas noites, Galicia. Que tal, Galiza? Benvidos uns e outros a unha nova edición de O Máis Galego.
Hoxe temos un concurso de película. Esta non é unha frase feita porque hoxe a cousa vai de cine e así é como vai sair este programa de cine. Ai, que paderos son! Dous afamados profesionais están esta noite con nós. O rei da taquilla, o favorito, Santiago Segura. Chavalote. E o seu carón representando a esta a súa comunidade. Ai, que colleiros son! O non tan famoso productor galego Chancho Reboreda. Que tal, Chancho? Como vai o cine galego? Home, eu penso que se os poderes políticos se decatasen dunha vez que o sector audiovisual galego é un sector estratégico e prestasen maior apoio aos Chancho, creadores... vale, que era unha pregunta retórica, home, desde logo como son moito cine, pero poslle unha cámara diante xa non saben estar. Ai, que pouca clase. Oh, ¿cómo tiene la cabeza el pollo este? Gafita, sí lo que te digo yo, hombre. Las películas, una mierda, una puta mierda, hombre. Lo importante es salir en los programas de televisión haciendo el gilipollas, ¿eh? Y después ya está, taquilla asegurada. Sí, señor, iso é falar de cine. En fin, imos xa coa pregunta de hoxe. Cal sería a película perfecta para resumir o espírito galego? Chancho, o seu turno. Home, pois iso é moi fácil. Sería cousa de mesturar dous temas moi orixinais. Un que é a emigración e outro que é a Guerra Civil Española. E facendo unha boa mestura destes dous temas con música de gaita, eu penso que xa temos a película. Moi ben, emigración, gaita e guerra civil, todo moi galego, sí señor. Vexámolo o noso galegómetro que neste caso marca pois un 70%. Escoitemos agora a resposta de Santiago Segura. Cal sería a película perfecta para resumir o espírito galego? Pues ¿cuál va a ser, hombre? La clásica película gallega, la de toda la vida. Tú coges un chavalito que te haga un guión, después pide la subvención a la Xunta y que venga un director de Madrid a hacerlo, Ya tiene la esencia del cine gallego. Sí, señor, subvención que te criou, como non? Vexamos lo que di o noso galegómetro neste caso, que marca exactamente un 100% de galeguidade. Sé que como a subvención non hai, amigo Chencho. Noraboa, Santiago Segura, ata sempre Galicia, ata outra Galiza. Despedímonos dende o máis galego, un programa que podería estar subvencionado pola Consellería de Industria, pola Consellería de Política Lingüística, pola Consellería de Cultura. En fin. Pois este é o teu sitio. O sitio é precioso, precioso. É que non tô eu moi segura do que teño que facer. Ti tens que falar por teléfono e contarles por callados os que chan. Ah, vea, pensei que era para outra cousa, chico. Eu non sei saber facer eso, que teño uns estudios graduados. Ah, reo son, ademais, de moitísima clase. E podes gañar 20 euros por hora, 20 euros? Ah, reo, conto que faga falta, chiquillo. Como se fai falta contarlle? A perestroika. Parece que foi Dios, que rapidez. Dija. Hola, dime algo corto. Rea. Bueno, pues mire. Estou aquí con a mi hija. Estamos no cuarto de baño as dúas xuntiñas metidas. Estámonos bañando, e poñémonos xuntas. Bueno, estámonos duchando xuntas, nunha palabra. Ai, sigue. Bueno, pero unha cousa moi elegante, eso sí. Lavámonos con xabón de lagarto, porque estamos xuntiñas e estámonos bañando. Pero sí, somos moi delicadas as dúas. Ai, que maravilla. E botamos xabón por un lado, e botamos xabón polo outro, bate que bate unha co outra. Pero eso sí, dixo eu, porcona, botan máis por este lado. Víbora. Paco! Ai, me cago na madre que te pareu. Pelesti! Ai, chamando a estes sitios, cabrón. Non lle diga nada a Palmira, Pero como non lle... Ai, se entera, mátate, desgraciado. Si estas líneas eróticas son carísimas. Colja o teléfono que te chamo eu, colja. Sí. Buah, Costolla, me burro mogollón. Que? Eu tamén. Costolla, xogamos as pelis de Jackie Chan. As pelis de Jackie Chan? Non, que sempre me mancas. Buah, Costolla, veña, enróllate, neno. Que máis te dá? Bueno, veña, va, pero un pouquinho nada máis, Veña. Va,
custodia. Xa está, neno, non te fixen dano. Bueno. Buah, que? Que? Imos. Ai! Betty, fixécheme dano! Ai, ai, ai! Buah, custodia. Mira que esperando, neno, Que? Mas se me fixeches dano, Betty! Buah, chaval. Flip, unos. Sí, adiante. Moi boas. Boas. Pase, pase. Vostede dirá. E verá, teño unha consulta de dereito sobre novas tecnoloxías. Novas tecnoloxías. Moi interesante, sí, señor. Pois diga, se non sei contestarlle, voulle preguntar a un empregado meu, que é o que leva normalmente eses casos. Verá, o tema é o seguinte. Eu quería saber se os programas de ordenador se poden registrar ou non no rexistro da propiedade intelectual. Xa, bueno, carallo, xa empezamos. Un minutiño que agora veño, vou polo meu axudante. Ven comigo. Este señor, que quere pintar... Pero isto é unha ovella. Sí, home, sí, pero é que é unha gran especialista sobre novas tecnoloxías. Mira unha cousa. Sí. Sí, sí. Ajá. Pois di que sí, que efectivamente que ten cabida tanto na legislación sobre propiedade intelectual como no rexistro da propiedade intelectual, Carai, sorprendente, Xa ve. Pero xa que estamos, por que non lle preguntas se teño dereito a unha pensión de viudedade? Moi ben. Di que se... Pero vostede é parvo ou que? Por que? Como lle vou preguntar a unha ovella sobre unha pensión de viudedade, home? Non ve que sou eu unha ovella? Xa, pero pensei que me podía axudar. Pensei, vostede é un payaso, unha malombeña. Póñase fora do despacho inmediatamente. Pero non ve que se trata dunha ovella, unha simple ovella. Perdón, perdón. Ala, veñame, veña, fora. Fora. Que increíble. Espera. Marisol. Sí, vai un tipo. Deixa o marchar. Quería preguntarlle a ovella sobre unha pensión de viudedade. Non xa foi o que lle dixen eu, que estaba tolo perdido. É un payaso, un mamalón. Deixa ir. Mira, é da parcelaria. Vouche parcelar a cara. A cara che vou parcelar, veña. Que non, que nós diso non facemos. Nós pisos protegidos non facemos, sábeme que iso non ten saída. Agora falache, carallo, sí, iso sí. Home, non dixo que queiras. Pois veña. Vale, falamos logo, xa te chamo eu, sí. Veña, chao. Que tan burriños son, home. Son burros hasta decir basta, Piso de protección oficial, pensa eu atrás, home. Non, agora xa entrou en razón ao final. Quere que lle pagamos unha cidade da cultura. Caralho. Mijo, pero aí xa te vas a outro prezo, Será por cartos, carallo, isto é cosa da Consellería de Cultura. Aí hai plata a tomar polo saco. Meu, queren ter o proxecto canto antes para que veña un arquitecto de fora a asinalo. Pois veña, logo, ao choio. Veña, ponte aí. Cidade da Cultura. Aí ten que haber polo menos un cine, non? Lindo, carallo, que cine, que hostias. Estamos falando de cultura. Que pinta un cine nesta merenda? A ver. A ti gusta o balé? A meu balé, nunca fui moito de balé. Como é o balé? Eu nunca vi un balé na miña vida. Pois como a ti o 99,9% dos galegos. Así que imos de meter, apunta aí, 2 teatros para o balé. Pero como que 2? 2, e dos grandes. E outro máis para a ópera. A ópera, sí. A ópera estáse traballando moito últimamente, Pero, bueno, a ver se non caemos no comercial. Déxate guiar por min, home. A ópera non lle gusta nin a Cristo bendito. Así que veña, un bo teatro da ópera. Claro que sí. Bueno, logo habrá que poñerlle un pouco de música desa da que non é de cantar. Xa está, home. Chantamos un quiosco para que toca a banda, Niño, que banda? Xa non hai bandas, Lino, xa non hai bandas. Agora o que hai son orquestras sinfónicas. Así que vamos facer un teatro para a Orquestra Sinfónica Residente da Cidade da Cultura, con camerinos, con duchas, botiquín, ao grande. Eu non o vexo, eu non o acabo de ver, macho. No. Mira, estaban as orquestras clásicas de toda a vida, Panorama, Costa Oeste, París de Noia, e despois, ainda por riba, chantaron a Sinfónica da Coruña máis a de Santiago. Que máis queres,
Pois aquí xantamos outra e xa está. Onde comen dous, comen tres. O veña. Prenda aí a televisión que van comezar os tiranos e iso sí que é cultura. Oxe, os tiranos mortos en... Sorpresa, sorpresa. Ai, musolonciño. Ai, estou dando voltas ao sentido e aínda que me maten non sei que nos poden traer aquí hoxe. Pois dis que é amigo teu, Adolfo? Sí, pero é que amigos, agora mismo un caio, É que ti, amigos, o que se di amigos os justos, Hitler. Mira quen fala Stalin, pois eu tiña amigos en Europa, en parte do estranxeiro. Sí, ti era lo que se di moi popular. Como está o chino hoxe? Fala o chinito que non tiña un amigo que mirara pa él. Pólanse indo, a uns os deportaba, a outros os torturaba, a outros os mataba. É vida, é o que ten cando está de ser. Hoxe estás E mañá non. E o convidado sorpresa desta noite é... Francisco Franco! Ai, Franquiño do meu corazón, claro, Paco, hombre! Claro, que tal? Españoles todos desde Endaya, que non nos veíamos. Vencido e desarmado el ejército rojo. Que di a mona esta do exército rosa? Posso meter un fogo A mí la legión. Stalin, séntate aí, por favor, home. Non ves que é unha persona maior? Hai que respetar que se vai aos sentidos. Fala aí, home, fala. Queda inaugurado este pantano. Pois sí que ten gracia. Ai, Franco, é que tal a muller? Ai, ten unha muller o tipo, el non vale un carallo. Agora a muller está cachonda, pero cachonda. La mujer española, morena, sufrida, trabajadora y cara al sol con la camisa nueva, con bata de cola, que cuando besa es que besa de verdad. Como está do riego este home? Un cachondo, a mí faime gracia o tipo este, Home, comunista non se lleve, Dale calados que estás agobiando. Escoita, Paquiño, el ojo, que tal polo Paz Alá de Meirás? Contanos. Muy bien, hemos dado una fiesta esta semana con gaiteros y lo pasamos divinamente. Después de inaugurar esta magna obra, puedo decir que ayer estábamos... Ai, había ben tempo que non saía Franco na televisión, Tampouco se perdía moita cousa. Bueno, aí falacho por falar, Macías? O tipo ten os seus días, pero é gracioso. Venga. Nós imos seguir coa cidade da cultura. A ver, que lle metéramos aí? A ver, tiñamos 2 teatros para o ballet. Un para a ópera e outro para a orquestra sinfónica. Xa está, xa o teño. O que? Deu unha idea Franco, manda carajo. Bueno, non sei xa soberbio. Historia, machiño. Hai que lle cargar ben o tema da historia. A que lle queres, chantar o instituto ou que? O instituto non, carallo, o instituto vai calquera lido. Isto é a cidade da cultura, aquí non pode vir a xente a moreas. Aquí só a xente culta, principal, elegante, entendes? A ben. Así que imos lle meter un par de museos. Veja, apunta aí. A ver, todo o museo. Sí. Hola, Uxío. É da xunta. Pero, Uxío, carallo, xa che dixo que te chamaba eu. Vai, cartos. Sí. Disparouse o presuposto. Vai, perdeu. Non, sen problema. Non hai problema ningún. Metémoslle 2 museos máis e pista. Como? Unha hemeroteca. Sí, home, sí. Sí, desas fixamos nós, a barrer fixamos xa. Bueno, o que ti queiras. Vale, Uxío, veña, saudiña. Chao, tal, Uxío, chao. Machiño, este é o chollo do século. Me cago en... Xa che dixen eu que para a cultura sempre hai cartos de sobra. Ti dis cultura e saen cartos debaixo das pernas. Callado. Mira, en momentos como estes son os que me dou conta que tiña que ter sacado un graduado. Pois, apunta aí que non nos esqueza o da hemeroteca. Non apuntei, porque non sei como se escribe. Que empeza por H. Por H. Cago en tal. Empeza por M, hostia. Hemeroteca. Mira, xa o teño. Teño o método perfecto para probar o
examen. Sí? Sí, mira, inventei unhas gafas que lle podo poñer a chuleta por dentro e cando as poño o profesor non se entera. Costoso, é perfecto, nen. Eres un xa. Flipo contigo, descarado. Flipo contigo. Imos por examen? Sí, veña, que imos chegar tarde. Veña, imos. Sí. Ese barco velero cargado de sueños cruzó la bahía. Trosquiño, que chorro de voz ten esa muller, Isabel Pantoja, que era pillar as portas de 4 días. Mira, quen me dera a min poder deixar esta vida miserenta por un día, ainda que fora para pasar uns minutiños con ela ali naquele paraíso que é Marbella. Trotsky, que non sabía de ver a mí máis a ti, Pero nada, por moito que lle rezo a Santa Comba, non hai manera, chico. Ai, mamá, aquela morena dali. Suba, guapa. A tu vera, boas. Vostede é... Ai, Santa Combiña, que che debo unha. Vai para Santiago? Vou onde vostede queira, criatura, porque vostede é... Sí, yo soy esa. Isabel Pantoja. Ai, Isabel Pantoja. O meu soño feito realidade. Quen me dera que a porca da muller vise isto, Non fale así da súa muller. Ai, Dios mío. Cando Xulián estaba comigo, antes de que o meteran na cárcel, todo era luxo e poderío. E agora, mire, por estas carreteras del demonio facendo autostop. Sí, o que vostede queira, Trotsky, agarra o volante que vas ver, tío, que son maravillas de la humanidad. Pódeme tocar unha teta? Sáquese de aí, grasero! Tranquilo, que reacción, non me esperaba esa reacción nunha muller como vostede, home. Tiña que intentalo, Santa Combiña, tiña que intentalo. As cousas moi originais, non? Que son unha que a inmigración. A inmigración. É que como me estou escarallando, costa difícil. Pero digo, unha que... Hemos dado un paso de frente, españoles todos. Como ten esa cabeza tipo... Presta que agorra, Paco. Non se eches amarillo. Os bailarís todos en pelotas. Vamos a mismo. Vamos a mismo. A ver, ti cando biches un... Cagalos cancha. Hoxe estamos de sorte. Non hai ningún deses sketch receitados por mal gusto. Por fin hoxe vou ter que laiarme polo que vostedes teñen que ver. Sí, dime. Sí que hai unha desas pezas receitadas por mal gusto. E eu, que mas prometía tan felices. Manda nabo. Vexa. Que, amigo, parece que queres refrescar, É que este tempo xa non hai Dios que o entenda. Agora, calquera día venche un anticiclón das Azores que vamos bailando, Pero, que faz? No, me que faz? Ai, o señorito, como sepan. Desde logo hai unha falta de educación. Amigo, hai unha falta de educación nos urinarios públicos galegos. Espere, que falta lle fai o papel, Tome, que? Churrasco de boi, Pillabán, Landrú. Tome, que papel, será por papel. Veña. Ai, mamá. Que desastre. Prométolles que intentarei que non teñan que soportar nunca máis este humor sen graza e sen bo gusto. Boas noites, amigas e amigos.